incluíron neste programa, e de ter a sorte de ter acceso a poder interactuar, primeiro escoitar e logo interactuar con algúns e algúnas dos expertos que este ano nos van falar pois, de física, de saúde persoal e de saúde pública, tamén de aspectos como a microbioloxía. Eles van ser Diego Martínez de Santos, Francisco Javier de Toro Santos e Mónica Cartelle. E des ver como, dende a súa perspectiva, desde distintos lugares e dos seus distintos postos de responsabilidade de traballo, eles sempre teñen a presencia, teñen presente proceder dunha terra como Galicia e o galego como unha lingua de comunicación e como unha lingua vehicular. Isto é moi importante tamén para vós que estades comezando esa vosa xeira, ese voso camiño para decantarvos seguramente na vosa vida profesional por aspectos ou por profesións que teñen que ver máis, en maior ou menor medida, coa ciencia e con temas que se van tratar aquí. Dicirvos que nos gustaría, dende a Xunta de Galicia e do Goberno Galego, que te verades claro que isto é posible facelo e que imos facer todo cando estea nas nosas mans por poñer ao vosso alcance o coñecemento, os medios e as fórmulas para darlle viabilidade a esa vosa formación. Queremos celebrarlo especialmente no mes da ciencia, queremos agradecerlle a ciencia o esforzo feito e a todas as entidades que colaboran neste programa e dicirvos que aproveitedes moito esta oportunidade de comunicar con profesionais dunha traxectoria sublime e dunha capacidade admirable para poder preguntarlles, para poder expoñerlles as vosas dúbidas, as vosas inquedanzas e, como non, que isto sirva pois, de motivo para intensificar o vosso labor formativo e que nunca deixedes de formarvos, de estudar e de poñer Galicia no máis alto do ámbito científico. Hoxe podemos presumir xa de ter grandes fitos neste ámbito, pero seguro que entre vós, seguro que vós todos e todas ides a chegar cousas importantísimas á nosa sociedade e importantísimas ao coñecemento global deste lugar maravilloso que chamamos Galicia e ao que vos pertencedes e que non queremos que nunca a vida ou a vosa profesión vos leve, nunca, nunca esquezades que vides desta terra, que tedes unha cultura e unha lingua propias. Moitas grazas e que teñades unha boa sesión e un bo aproveitamento desta serie de videoconferencias da ciencia en galego. Desde a ciencia, damos a benvida a todas as persoas que comparten con nós nesta videoconferencia a 14ª celebración do Día da Ciencia en Galego. Prácenos presentar ao conferenciante de hoxe, o doutor Francisco Javier de Toro Santos, que vai abordar unha temática ampla e diversa baixo o título Historia da vocación dun médico reumatólogo. Non nos imos parar a enumerar libros, relatorios, artigos, teses de doutoramento dirixidas e premios recibidos. Tan só citar o seu labor como docente na Universidade de Coruña, como investigador no grupo de investigación en terapia celular e medicina regenerativa e como profesional xefe do Servizo de Reumatoloxía do Complexo Hospitalario Universitario de Coruña, o CHUAC. E imos destacar o seu labor como vicepresidente do Colexio de Médicos da Provincia da Coruña. Pois esa faceta vai permitir abordar múltiples temáticas non ligadas estritamente ao seu campo da reumatoloxía. Destacamos tamén a súa capacidade de divulgación, de saber achegarnos a uns coñecementos dunhas parcelas que ignoramos. Sen embargo, buscamos aínda algo máis. Buscamos unha persoa que, ademais de saber e saber comunicar, nos sirva como referente para a xuventude, para vós, e atopámola. A persoa que está hoxe con nós sinala que é amante da súa profesión porque lle fai estar pendente das novidades, de novos coñecementos, de novas tecnoloxías, en suma, da formación continua que é precisa para todas as profesións, máis neste caso. E ademais, porque di que é unha profesión humanista,
a súa relación cos pacientes, os seus medos, as súas inquedanzas, as súas aspiracións, a relación coas persoas, en fin. Entonces, cedemos a palabra ao doutor Javier de Toro coa seguridade de que imos prestar moita atención a todo o que nos queira comunicar. Eu iba para matemático, pero cousas da vida, había libros dos meus irmáns maiores na casa, que era un no médico, e dixenlle meu pai, dixenlle, é porque non faz mediciña, porque así aproveitas os libros do teu irmão Manolo, e dixen, bueno, pero vou facer mediciña. Entonces, o que quería trasladar é que na vida, la vida é un camiño que hai que disfrutar, tanto liñas retas como curvas, hai que disfrutar tamén das curvas. E xusto se un quere ou anhela algo de moita forza, pois hai que traballo e esforzo. Sin embargo, se utilizas a paixón e a motivación, tamén vas a ser un bo profesional do que fagas. Neste momento eu sou un médico, como pon aí, tamén sou profesor de universidade, na Universidade da Coruña, e dedícome a dúas cousas moi importantes. Primeiro, na docencia, pois a persoas que elixen carreiras de ciencias da saúde, en particular ou medicina ou fisioterapia, pois a que atopen a súa interese e despeguen como bons profesionais, e despois como médico, pois atender a persoas que teñen problemas e intentar axudalas. Cada persoa é un mundo e hai que facer unha medicina moi, moi, moi personalizada, porque pola cabeza sempre pasan moitas cousas, e o estado de enfermedade non é nada agradable. Chámome Javier de Toro e agradezo moitísimo a IGA Ciencia que me invitara a facer esta pequena charla para compartir con todos vós. Fixádevos, isto é un vídeo que es vou a pedirvos que prestades moita atención. Dura menos de 60 de un minuto e é moi rápido. Está en inglés, pero, sin embargo, hai subtítulos en castelán. Entonces, atender inmediatamente a ver o que nos din. Isto é unha escena como de la novela policíaca que hai moito en Gran Bretaña, e entonces chamase este xénero, chamase misterio en unha habitación. Isto é unha mansión en onde vedes que hai un asesinato, o dono da mansión asesináronlo, e entonces está el mayordomo, está la sirvienta, está la que está allí, la xardinera, hai un policía máis un inspector, e o que intentan é pensar quen é o que asesinou al dono da casa. Prestad atención. Bueno, non sei que toi o vídeo, pero, sin embargo, vexedes os subtítulos. Entonces, fuchedes capaces de prestar atención. Vamos a ver o que pasou durante este minuto.
Bueno, hai un problema que non se veu todo o vídeo, pero, sin embargo, o que pasou durante todo este medio minuto é que houve moitísimos cambios, 21 cambios. Non o pude observar, pero, bueno, isto porque non apareceu a pantalla completa que llevamos facer, pero quero dicir que o que quería trasladar é que en este minuto houve 21 cambios. Cambiaron el oso, cambiaron os cuadros, cambiaron os gorros, cambiaron as gabardiñas, cambiaron todo, hasta cambiaron o morto. E isto que temos que facer é que na vida hai moitos cambios que non somos que nos percibimos e hai que aproveitar para estar moi moi atentos a todo o que va acontecendo, de acordo? Eu non teño ningún tipo de conflito de interés para facer esta charla. Isto é interesante sempre que haxe unha charla mostrar se hai algún conflito, lo único que me gusta moitísimo a docencia. E imaginadevos que eu estuvera falando de calquer tipo de documento, de actividade, e que estuvera pois, moi relacionado con a empresa en particular que o fixera. Eso hai que manifestalo, porque todo o que vou decir, vou decir con total liberdade, sin ningún tipo de problema. Mira, eu sou un médico reumatólogo, como os dixen, e vamos a facer unha aproximación ao que son as enfermedades reumáticas. Xa vos dixen que non existe o reuma, existen as enfermedades reumáticas. Reuma é un nome que está moi, moi popularizado, pero é como se dixera eu teño digestivo ou teño cardio, quero dicir, non hai nin cardioloxía, non hai enfermedades, non hai digestivo, o que hai son enfermedades digestivas, como pode ser a úlcera, ou enfermedade inflamatoria, pero tampouco hai cardio, non pode, hai enfermedades cardíacas. Pois o mesmo ocurre con as enfermedades reumáticas. Hai enfermedades reumáticas, pero non hai reuma. Entonces, o que vos quero contar é que, por exemplo, nós para deambular, temos o que se chama o aparato locomotor. O aparato locomotor está formado por unha serie de articulacións, de xogas, como podemos observar aquí, hai un oso que se corresponde co outro oso, hai un cartilaxe hialino, que é aquí por onde van a frotar, se van a deslizar as superficies articulares, e envolvendo isto hai unha cápsula con unha sinovial. Estas son as características dunha enfermedade, perdón, de unha articulación sinovial, que son os facilitan o movimento. Fixadevos unha cousa. Estas articulacións sufren moitas presión, por exemplo, a presión. Entonces, gustaríame que fixerades unha primeira resposta a unha pregunta. Entonces, se unha persona, imaginadevos, de 60 kilos, 60 kilos, se pon sobre unha perna, e para eso, que presión acontece? Tedes aquí un código QR, entonces, poñedevos no código QR. E no código QR xa hai dous estudiantes que responderon. A pregunta é, se eu me poño unha persona de 60 kilos sobre unha perna, canta presión se exerce? Perdón, en cada centímetro cuadrado da cadeira nunha persoa que pesa 60 kilos. 50 kilos, 60 kilos, 80 kilos, 240 kilos. Que pensades? Peña? Xa hai 4, hai 5. Veña. Vai ser o mesmo código para todos. Hai varias preguntas ao longo da exposición. Xa temos 7 respostas, 8 respostas. Veña, un poquinho máis. Van chegando, xa temos 12 respostas. 16 respostas. Pregunto, canto é a presión que se exerce por centímetro cuadrado nunha cadeira cando nos poñemos sobre unha perna? 50, 60, 80, 240. Vemos entonces, veña, chegamos a 30, perfecto, pois vamos a mostrar. Podedes seguir votando, eh? Pois vamos a mostrar. E vemos que
o 60, o 40, 80% de todos vós pensades que dunha persona de 60 kilos, mirade, la presión que se exerce cando se pon un sobre unha perna é de entre 60 e 80. Pois, a ver, o correcto é 240 kilos. 240 kilos por centímetro cuadrado. E isto é debido a que temos un elemento, unha estrutura, que se chama o cartilaxe hialino, que vos vou enseñar como funciona, pero que nos vai a resolver. Por lo tanto, fixadevos que diferencia. Hai unha segunda pregunta. Vamos a ver a segunda pregunta. A segunda pregunta, este cartilaxe articular, que vos digo que é o fundamental para ser capaces de aguantar estes 240 kilos, de que está composto? Fundamentalmente, de auga, de proteínas, de minerais, de ferro, veña para arriba. Taza 7, veña. Venga, 24 preguntas, 26 respostas. Cal é o elemento que ten maior concentración neste cartilaxe articular? Venga, xa temos 40, vamos a mostrar que o pensades. Auga, perfecto. Pois case o 50% de vos pensades que é auga. Pois efectivamente, o elemento fundamental. O elemento fundamental, deixade o mesmo código que despois vai haber outras preguntas. O elemento fundamental que facilita isto que estades vendo, fixadevos, unha persona 60 kilos cando se pon sobre unha perna, caramba, ten unha presión de 240 kilos por centímetro cuadrado. Cando andamos, 6 veces máis, 360. Cando corremos, 8 veces máis, 480. E cando saltamos, 10 veces máis, 600 kilos, e máis de media tonelada. Isto se soporta gracias a que o cartilaxe, cartilaxe hialino, que hemos comentado, está formado por auga. Fixadevos, isto é un xeonllo que vedes aquí á vosa dereita. Perdón, é o xeonllo que é o fundamental. E o xeonllo, para que soportar todas estas forzas e cargas que temos, o que vamos facendo é gracias a unha contracción muscular dos músculos que hai no músculo, porque do muslo, porque se transfere a forza al siguiente elemento, que é a perna. A existencia de meniscos, a distensibilidade e o cartilaxe hialino, como fixemos, como dixemos. Este cartilaxe que vedes aquí, vedes na parte de baixo o oso, e a parte de arriba está formado por unhas fibras de colágeno que veñen sendo como unos muelles, e todo o resto, 80% é auga. 80% é auga. E fixadevos como se fai. Mirade, isto que vedes en amarillo é auga. Isto que vedes así son os fios de colágeno, e cando eu fago unha forza sobre o cartilaxe, cando me poño de pé ou cando empezo a correr, isto se va exprimindo como se fose unha esponxa, e sale a auga da esponxa. Se aprieta isto ao máximo, e cando deixo de facer esta forza, se volve a recuperar e a pasar á posición inicial. Entón, en esta forza de carga, esta carga máxima, o que facemos, cando facemos esta forza é trasladar toda a auga que está dentro do cartílago a fora do cartílago, en cambio, como se fose un amortiguador, en cambio, cando deixa de se facer esta forza, se volve a chupar toda a auga que saliu para dentro do cartilaxe. Este movimento de carga e arrastre é o que facilita, é un tema mecánico, hidráulico, en donde facilita que o noso cartílago sexa tan duro, que pode soportar tantas presións. E ademais, é moi importante porque é o momento en donde se nutre o noso cartílago. Por lo tanto, tamén para a vida, para conceptos xerais, é que unha articulación nútrese cando se move. Por eso é tan importante, os médicos insistimos,
que cando unha persoa está convaleciente, canto antes se poda mover, moito mellor, porque é a única maneira de preservar o seu cartílago. Isto é unha articulación, como hemos comentado, con todos os elementos que dixemos, óso, cartilaxe, meniscos, e logo tamén está o músculo que se inserta. Músculo, chamase músculo esquelético porque facilita a súa contracción ou movimento en palanca das diferentes articulacións. E cando un enferma, aparece esa enfermedade reumáticas. Insisto, poden ser enfermedades do óso, chamanse osteoporosis, por exemplo, enfermedades do cartilaxe como artrose, enfermedades do músculo como miopatías, enfermedades do tendón como tendinitis. De acordo? Por lo tanto, existen enfermidades reumáticas. Fixademos, por exemplo, unha. Esta sinovial que está por dentro da articulación, esta á esquerda é normal, pero cando está inflamada, fixademos con grande. Hai moitísimas células que producen líquido e este líquido que provocan isto, fixademos. Aquí nestas articulacións, nestas xogas que hai, chamanse interfalánxicas proximais do segundo e terceiro dedo, se comparados co cuarto e quinto, están inflamadas. Isto é artrite. Artrose, o que se lesiona, como dixemos anteriormente, o cartilaxe. E entón aparecen estes bultitos, que non teñen nada que ver coa anterior. Estos son bultos duros, por qué? Porque o que se perde é a cartilaxe, que vemos aquí en azul, isto é azul de toloidina, e vemos que o cartilaxe tiña que ser todo amplio, e aquí xa se perdeu, denudou, e polo tanto aquí xa non hai cartílago, rasca, roza, e provoca estas excreciones óseas que son moi típicos da artrose, que non teña nada que ver ca artrite. E logo, ás veces, hai enfermedades por depósito de cristais, como esta que vedes aquí do dedo gordo de pé, que, como podedes supoñer, dentro hai estes cristales, que son moi, moi, moi inflamatorios e que se chaman la gota. Este é un problema de gota. Pero podedes pensar que as enfermedades reumáticas son problemas de persoas maiores. Pois estades equivocados. Vamos a ver este tipo de enfermedades que se chaman inmunomediadas, que o típico son de mulleres e xóvenes, e cada vez hai máis. E hai tres elementos fundamentais para provocar este tipo de enfermedades. O primeiro é un componente xenético. Nós somos fillos de nosos pais, e os nosos pais no ADN nos transmiten unha serie de xenes. E hai algunos seres de xenes que se relacionan ca enfermidades. Por exemplo, tedes en azul aquí xenes que se asocian con unha enfermedade inflamatoria do intestino, os que están aquí de color laranxa son que se relacionan con unha enfermedade reumática e os de color verde claro que se asocian cas dúas enfermidades. Por tanto, hai un componente xenético que non podemos modificar. Sin embargo, perdón, é que estuvo acatarrado, nótese ben. Sin embargo, hai unha serie de factores desencadenantes. Se fixademos na lista que hai na esquerda. Raios ultravioleta. Os raios ultravioleta, a exposición solar, demasiada exposición solar, por iso hai que ter precaución, poden desenvolver enfermedades reumáticas ou enfermedades inflamatorias autoimunes en persoas que están predispostas a facelo. Ou cando se toma algún tipo de medicamento, ou ao fumar, ou facendo unha dieta totalmente desequilibrada. Por tanto, eso sí que está nas nosas máis. O tabaco é un tóxico totalmente directo, que además de asociarse á aparición de cancro, asociase ao desenvolvemento desencadenante de enfermedades inmunomediadas, la toma de alcohol, infeccións ou en situaciones de estrés. Isto é, por exemplo, para a aparición de psoriasis, pero as mesmas están para a aparición de enfermedades inflamatorias no intestino. Por lo tanto, un componente xenético e o segundo, un desencadenante. E estes desencadenantes estamos todos os días expostos a eles. Por exemplo, químicos da agricultura, por exemplo, pesticidas, bisfenoles, que están incluídos neles, poden ser de la actividade industrial, entonces nós estamos expostos a nivel aéreo da polución, ou cosméticos, ou mesmo detergentes que temos na casa, ou mesmos medicamentos. Todo isto que vedes aquí, como hemos comentado, en unha persona predisposta pode desenvolver e ser o desencadenante da aparición ou enfermedade inmunomediada. E, por último, a microbiota, ou microbioma. Fixademos, aquí vedes unha línea curva verde, de color verde. Pois isto é como é a microbiota, que men sendo a cantidade de xérmenes, virus, bacterias, fungos, que temos
no intestino, parásito nos intestinos. Entonces, vedes que cando se nace, non hai microbiota alguna, e a medida que vamos cumplindo anos, va aumentando, aumentando, aumentando a cantidad de microbiota. E o máis importante estos xérmenes é que nos axudan para la nutrición, facilitan la absorción de los medicamentos e de los nutrientes, e tamén nos facilitan a ter enerxía, a facer enerxía con todo o que comemos. Por lo tanto, hai que ter unha microbiota amplia, intensa e diversa. Cando nos poñemos mal, fixádevos, aparece esta liña de color roxo. Disminuye a microbiota. Por lo tanto, é moi importante ter unha microbiota diversa. E aí vai a segunda, a terceira pregunta. A terceira pregunta ven sendo: canto pesa a microbiota do intestino? Canto pesa a microbiota do intestino? Pode ser 50 gramos, 100 gramos, 200 gramos ou 2 kilos. Dademos de conta que son virus, bacterias, parásitos, fungos, son microscópicos. 28, 30, 31, 32, 35, 38, veña. Vamos a mirar que pensades, canto pesa a nosa microbiota do intestino. Pois o 50% acertou perfectamente, pesa al menos 2 kilos ou máis. Por lo tanto, temos 2 kilos de xérmenes que, de feito, pudeche descomprobar en algunha ocasión cando se vos dá algún antibiótico por alguma enfermidade infecciosa, hai unhas diarreas porque pulveriza parcialmente a nosa microbiota. E nós temos que ter unha microbiota diversa, amplia. Por lo tanto, despois hai que tomar, por exemplo, pois yogures, e estos elementos que facilitan que se volva a recuperar, que é moi importante, vale? Perfecto. Moi ben, pois deixamos esta pregunta e vamos á seguinte. Cando se altera esa microbiota, chamase disbiosis, que é o cambio tanto cualitativo como cuantitativo na microbiota. Por que? Porque descende a riqueza, a diversidade. Isto é como a vida, riqueza e diversidade. Hai que ser amplio, vale? Gustaríame recordar como é a nosa resposta inmunolóxica. Fixádevos, aquí que vedes aquí unha curva, e vedes que ao principio, día cero, por exemplo, imaginádevos que estamos expostos a unha infección. Nese momento, todo o noso sistema inmunitario, chamase el innato, é como se fose unha gran fortificación, un gran castelo. E este castelo o que ten son vixías. E estes centinelas, o que fan, están mirando continuamente quen ven. E cando ven alguén que non lle interesa, ataco e o come. E hai unha serie de células que están sempre pendentes de que isto, destes de centinelas, para que? Para que non alteren esta fortificación, este castelo. O castelo fundamental é a pel, que nos cubre, nos evita que teñamos as infeccións. Pero como teñamos algún corte, por aí poden entrar os xérmenes. Por lo tanto, están estas primeiras células centinela que o que fan é intentar fagocitar para que quede aí. Cando estas células, que son as centinelas, non son capaces de parar toda a presencia destas xente, por exemplo, destas bacterias, chaman rapidamente a outras compañeiras que chamanse linfocitos T, T porque están no timo, e estes linfocitos T e os linfocitos B, que son tamén outros linfocitos, o que fan máis lentamente, pero se expanden de unha forma extraordinaria, pero xa tardan 7-10 días, e entonces empezan a facer, son xa moito máis precisos, como se fosen francotiradores. E fan unhas balas máxicas, estas balas máxicas son os anticorpos. Entonces, que ocurre? Que a estes xérmenes, que pasaron á primeira fila do castelo, están estes linfocitos, e estes linfocitos o que fan é unha resposta moito máis amplificada
con estos francotiradores, que o que fan es que en 7 ou 10 días señamos capaces de afrontar esta infección e eliminala. E logo, que é moi importante, hai unha contracción, que é dicir, nós si somos capaces de eliminar a infección, se contrae esta resposta, esta segunda chamase resposta adquirida, tanto humoral como celular, disminuyen o número de anticorpos e de células, desaparecen, sin embargo, quedan unhas células de memoria. Por que? Porque lembran perfectamente cal foi este xermen que intentou. Por que? Porque se ven unha segunda cometida deste xermen, esta resposta é moita máis rápida. E isto é a base para o que nos fan as vacinacións. Nos, cando nos vacinan, nos expoñen a unos antíxenos, estos antíxenos xeneran unha resposta inmune, e esta resposta inmune celular o que fai é deixar células de memoria para que nun segundo ataque pulvericemos dunha forma moito máis eficiente esta infección. O problema temos, por exemplo, que a gripe, que cada ano a gripe muda, e al mudar non hai células de memoria contra a gripe, senón isto non ocurriría. De acordo? Pois ben, as enfermedades inmunomediadas é cando despois de 2 semanas esta contracción en a resposta non funciona, permanece e aparecen as enfermedades inflamatorias ou autoimunes, que, por exemplo, é o lupus eritematoso sistémico, miopatías, esclerodermia, que, insisto, danse fundamentalmente en mulleres xóvenes. Mira, vamos a enseñar o artrite reumatoide. Fixatemos nesta gráfica. Mira, nesta gráfica, o que acontece é que aquí abaixo, 15, 14, 13, son anos. E aquí para arriba, porcentaxe. E isto é gracias, que tamén é moi importante, a la xenerosidade de persoas. E isto é en persoas que son donantes de sangue holandesas. Entonces, cando estas persoas donaban sangue, o que se lles pedía é que, se non lles importaba, unha muestra de suero que fora ao que se chama un banco de sangue, que se chamase biobanco. Para que? Para que, se no futuro pasaballe calquera cousa a persoa, analizar e ver de onde vimos, a ver se había algún factor desencadenante. Porque nós o que buscamos que é intentar prever as enfermidades. Pois bien, con esta xente que desenvolveu unha enfermidade como artrite reumatoide, cando se foi a ver en estos análisis nos biobancos, se veu que hasta 14 anos antes de aparecer a enfermidade, xa tiñen uns marcadores, uns anticuerpos, e que tardaron, imaginadevos, hasta 14 anos en desenvolver a enfermidade. Isto que lle chamamos un biomarcador de diagnóstico. Ademais, en este caso, é de mal pronóstico. Quero decir que é moi importante. Como comentario a isto é que é de xenerosidade participar en ensaios clínicos todo o que se poda desenvolver en canto a mellorar o coñecemento que temos das enfermidades. De acordo? Pois mirar, en este asunto, volvemos a facer unha pregunta. Que factores influen? ¿Qué factores influyen? Y ahora tengo que salir porque dejé de ver la presentación. Vale, caray. Bueno, pues tengo que salir de la presentación. He puñado vos otra vez esta. Entonces, que factores influyen na aparición dunha enfermidade autoimune? Se poden responder varias: componente xenético, componente medioambiental, microbiota. A ver cando chegamos a 30. Chegamos a 30, vamos a mostrar resultados, ¿vale? Vamos a mostrar resultados. Efectivamente, como dixemos en anterioridade, hai un componente xenético, un componente medioambiental e tamén outro a microbiota, ¿vale?
Perfecto. Pues entonces, vamos a poner nuevamente a presentación que teníamos por aquí. Y vemos, o componente xenético, vedelo aquí arriba no ADN, os factores ambientais, recordadevos a exposición medioambiental, el tabaco, la obesidad, e la microbiota, como ven aquí ao lado, e o sal. Fixademos que está aquí un salero, a sal tamén é un factor fundamental no desenvolvemento. E logo, pois, enfermidades que poden estar asociadas. Con elo, aparece a enfermedade, como hemos comentado, un artrite, por exemplo, neste caso, e vedes aquí ao longo dunhos meses como se pode provocar esta lesión, que logo xa é unha lesión estrutural. Polo tanto, en estes macacos que vedes aquí representados, un componente xenético, se non ten un factor medioambiental, non se desenvolve a enfermedade. Polo tanto, mensaxe importante, evitar tóxicos, tabaco, alcohol, exposición en exceso del sol, por qué? Porque sabemos que son factores desencadenantes das enfermidades, unha comida dieta equilibrada, e despois evitar infeccións. E despois xa aparecen isto, canto antes, pois tratar a enfermedade. Aquí poño o de ChatGPT, GPT, por que razón? Porque xa hai aplicacións con ChatGPT en donde, cos síntomas que se trasladan, te dá unha aproximación moi fiable, a la aparición dunha enfermedade. E aquí vemos por que se perde a tolerancia inmunolóxica, como comentamos con anterioridade. Hai unha serie de interleucinas que son o que se comentan. Nuestro sistema innato al adquirido, como hemos comentado, esas células centinelas avisan a los francotiradores por medio de unas interleucinas, que quiere decir entre células, perdón, teñen diferentes nomes, e nos o que tratamos es ir a por elas. ¿Para qué? Ir a por elas para evitar enfermidade. Otra das cousas que fago, e tamén vos conto, é que eu pertenezo á xunta directiva do Colexio de Médico, e entonces aí o que temos, o que facemos, o primeiro é garantir ante a sociedade que toda a persona que di que ser médico, pois o seña. Por eso levamos un control importante das persoas, dos títulos, e ademais que actúan ca ética que debe de facerse. E tamén temos accións a nivel da nosa sociedade. Vouvos contar un deles, chamase Risco Cero. E isto é en relación a que varias compañeiras que temos de atención primaria veían que en adolescentes el alto índice de abortos que hai en adolescentes. E o segundo moi importante, la utilización inadecuada das píldoras do día despois, das pílulas do día despois. Por lo tanto, fixemos unha cousa que é unha aplicación que vos vou comentar. Isto é cando presentamos nun colexio, nun instituto, vemos á esquerda ese Elvira Someso, máis esta doutora do medio que chamase Ana Zamora. Este que vedes aquí atrás é un Fernando Souto, un alumno de formación profesional de imaxe e son daqui de Coruña. Este é un profesor de imaxe e son que se chama Ángel Cordeiro, e este que vedes aquí á dereita son eu. Entón, fixemos a presentación e fixemos unha aplicación que está tanto para Android como a iOS. Por lo tanto, podedes descargar. Chámase Risco Cero. E Risco Cero o que pretende é trasladar a todos os adolescentes, pero tamén a xente maior, todos que queren saber un poquinho máis de las medidas que hai que tomar para evitar embarazos non desexados e, ademais, evitar as enfermidades de transmisión sexual. Fixemos unha campaña, despois da aplicación, unha campaña con estudantes de medicina. Fixadevos aí isto, alumnos de medicina que se incorporaron, porque eles veían claramente nas súas prácticas no hospital que había unha gran déficit de coñecemento en adolescentes cando rotaban por xinecoloxía, polo COF, ou mesmo cando estaban en urxencias. Entón, no seu tempo, salían por diferentes institutos. A verdade é que foi unha experiencia moi importante. Fixemos, en total, unhas 42 talleres, se chegaron a máis de 1.800 nenos, de terceiro, cuarto, de la ESO, máis primeiro bacharelato.
Aquí vedes nunha aula en donde pois, dúas alumnas pois, iban comentando respondendo as preguntas e as inquedanzas dos alumnos. Ademais, levaron o punto máis alto de Galicia pois a bandeira de risco cero. No seu labor nos diferentes colexios pois, atoparon cousas como que dúas chicas de 14 e 15 anos estaban embarazadas. Por lo tanto, aí claramente hai unha falta de información moi importante porque isto non é o habitual. Por tanto, notábamos unha importante falta de coñecemento en cuanto a este tipo de información. Isto é unha presentación que fixeron dous compañeros destes alumnos, chamanse Andrea Sánchez e Gerson Gandón, en donde vou vos decir moi sinxelamente o que falaban eles, risco cero. Entonces, vamos a ver a seguinte pregunta. Pregunta. Tedes aquí, teño que volver a salir. Te teño que vos facer. Esta próxima é a última pregunta que tedes. Sinalar as respostas correctas. Todas as enfermedades de transmisión sexual dan síntomas. O preservativo é o único método anticonceptivo que previene ETS son enfermedades de transmisión sexual. A pílula de emerxencia do día despois é abortiva. A pílula de emerxencias do día despois debes administrar como moito antes de 3 días despois de manter relación sexual. Ou finalmente, o consentimento é un acordo entre persoas. Podedes responder a varias. A ver que pensades. Once, doce. Vinte e sete. 31, 35, veña. Vamos a mostrar resultados, vale? Pois, non dan síntomas todas as enfermedades de transmisión sexual, eso é un problema que é importante que coñecedes. O preservativo sí que é o único método anticonceptivo que previene as enfermedades de transmisión sexuais. A pílula de emerxencia non é abortivo, é un anticonceptivo, pero é un mal anticonceptivo. La pílula de emerxencias, efectivamente, hai que administrarlas al menos 3 días despois de manter a relación, porque senón perde eficacia e o consentimento entre unha persona e outra débese de facer sempre. De acordo? Veña, pois entonces continuamos. Por que? Por que estaban os alumnos ali? Porque isto vedes aí. As enfermedades de transmisión sexual se duplican cada ano. Vedes como é hacia arriba a importancia que cada vez se incrementa as enfermedades, por lo tanto, hai que solventar isto con que con información e como vedes, el preservativo é a mellor método anticonceptivo que ademais previene este tipo de enfermedades. Isto é un método que levaban eles para facer, iban falar desto, do método anticonceptivo, do comportamento sexual san e de alguna outra cousa. En canto a isto, calquera pode pillar si non leva a precaución de vida. Os síntomas habitualmente son lesións na pel nos de xenitais e molestias tanto a oriñar como a veces secrecións, tanto pola pele como a vaxina. Pode haber tamén dolor nas relacións, pero poden non dar síntomas. Tanto o VIH como o virus del herpes se pode transmitir en personas que teñen enfermidade, pero que non saben que a teñen. Por lo tanto, a prevención debe de ser sempre, sempre, sempre. Outras, como se transmite, por exemplo, o VIH, que está repuntando, por eso me interesa recordarlo, sempre por vía sexual, é o máis frecuente con diferencia, tanto oral, vaginal como anal, vía sanguínea e tamén embarazo e lactancia. Estas dúas últimas, moito menos. Non se contaxan nin pola saliva, nin polos mocos, nin polas feces, suor ou uriña, ou persoas que teñan pouca carga viral. En resumo,
hai moitas enfermedades de transmisión sexual, algunhas delas son graves, e non todas dan síntomas, non todas se poden curar, e se tedes algún problema, pois tedes que acudir ao médico ou a vosa médica para preguntar. Que métodos anticonceptivos hai? Hai moitos, pero o fundamental é este. É o único que te evita as enfermedades de transmisión sexual, o preservativo. Segundo, a marcha atrás non funciona, é un risco tremendo, ademais non evita as enfermedades de transmisión sexual, e podedes efectivamente caer por un abismo. E despois, unha palabra sobre as pílulas do día despois. Hai un descoñecemento, habitualmente se pensa que son abortivas, non son abortivas, é un método anticonceptivo, pero de emerxencia. Non é abortiva, é anticonceptiva, o que pasa que estás exposto. Se non utilizas a preservativo, a ter unha enfermedade de transmisión sexual. E non é 100% eficaz, polo tanto, hai que ter métodos moito máis eficaces. Se poden conseguir nun centro de saúde, un centro de atención continuada, servicio de urxencia, e administrar canto antes. Non sempre evita o embarazo e non protexe, como dixemos, as enfermedades de transmisión sexual. Polo tanto, para quedarse, elevar. O único método que prevén a enfermedade de transmisión sexual é o preservativo. E a pílula do día despois podes usar nas emerxencias. Nada máis. Ti decides. Segundo, moi importante, a higiene, se queredes manter unha relación sexual, é básico. E, desgraciadamente, cada día temos información de moitas agresións que se fan abusos sexuais. Isto non debemos de consentilo. Nós temos compañeiros e compañeiras e non debemos de consentir que ningún compañeiro ni compañeira pase por esta fatídica situación. Mirad unha cousa, non sei se vos gusta o té, pero a mí se me ofrecen té, se lle digo que sí, me lo sirvo. Pero eu, se lle ofrezco té a unha persona e non quere té, sin lugar a dúdas, ninguno de vos obrigaría a persona a tomar té se non o quere. Pois isto é o mesmo. Ten que haber un consentimento entre as dúas persoas que queran manter unha relación sexual. Non se pode manter se unha das persoas non quere. Non se pode dar nunca por suposto e tampouco se pode facer en condicións de coacción, nin violencia, ni cando a outra persona non está nas súas, no maior do sentido. Por exemplo, el tema del alcohol. Vale? Entonces, ser moi respetuoso e cuidar de vos entre un e outro, entre os compañeiros e as compañeiras. El tema da pornografía é un tema tamén moi importante. El tema da pornografía son películas e non ten nada que ver ca realidade. É todo ficticio. Vedes á esquerda, cando eu me meto en auga, pois a mí sempre me entra a tiritona. Por lo tanto, todo o que vedes nas películas pornográficas é que non é real. Son películas, nada máis. A realidade é outra cousa totalmente diferente. De acordo? Entón, aconsello-vos que descargue esta aplicación, Risco Cero, insisto, tanto para iOS como para Android, en donde vos van a informar dunha serie de detalles en canto ás enfermedades de transmisión sexual e tamén o embarazo, e tamén a eliminar unha serie de mitos que hai na nosa sociedade e que vos tamén tedes. É moi útil para vos, para os adolescentes, para os profesionales, os docentes, os avós e os avoas. E cando chega o momento, pois con Risco Cero. Moito sentidiño. O segundo que fixemos este ano foi unha experiencia tamén que nos interesa. Moito que é salvar vidas. E salvar vidas, fixemos este concurso, Dalle o seu corpo vida a Macarena, en donde, en relación a la cadencia de la Macarena tiene entre 100 e 120, 100 e 120 movimentos por minuto. E isto é importante porque isto é o ritmo en donde hai que facer un RCP. Se presentaron moitos institutos e colexios e vou vos deixar co colexio que chama atención, que foi o que levou o premio. Firma de elección, porque nosotros pedíamos. Vamos a mirar, e foi o Instituto CPI do Cruce.
que fixo bonecos para facer RCP de forma reciclable. Vamos a ver como improvisar. Bueno, eso é un enlace que vos quería comentar. Levou o premio o Colexio do Cruce por que fixeron, e aquí vedes todo moito máis rápido. Pois aquí tedes o resumo de como fixeron, e despois algo moi importante cos bonecos nos diferentes no seu colexio foron pasando por diferentes clases para tanto os maiores como os menores, máis pequenos pudesen disfrutar e aprender que hai que facer. Bueno, xa vedes aquí como foi o asunto. Entonces, pues eso é un concurso que fixemos o ano pasado e este ano tamén o mismo. Solamente recordar, isto é unha ficha que hai que facer. Neste momento, o máis importante, como sempre, chamar ao 061 ou 112 e empezar a facer a RCP. Non fai falta facer a respiracións. O RCP é entre 100 e 112, e 120. Por lo tanto, o ritmo da Macarena. Para o futuro, para o vosso futuro, o que pensaba, comentaba ao principio, o mundo está cambiando de unha forma extraordinaria, hai que empezar a adaptarse ás novas tecnoloxías para todo. Pero as novas tecnoloxías o que fan non é que nos van a sacar o traballo, van a facilitar o noso traballo, e o que sí que é moi importante que as persoas que non utilicemos as novas tecnoloxías vamos a ser reemplazadas polas persoas que utilicen as novas tecnoloxías. Por lo tanto, invito vos a ter a cabeza moi aberta e todas as novas tecnoloxías que van aparecendo ir incorporándoas tanto na vosa vida, pero sempre con ética. Isto é moi habitual, que é o que estamos facendo ahora por videoconferencias,
E tamén, por exemplo, en cuanto a realidade virtual, acabamos de facer, perdón, un compañero máis eu, pois unha simulación de realidade virtual para que no ensino de los estudiantes de medicina teñan máis acceso, máis facilidade para facer algún tipo de actividade. O aprendizaxe, o que se chama dun artrocentesis, que é pinchar unha rodilla para saber como está o líquido e ver que tipo de enfermidades se van a ter. Fixade vos, isto é unha osoteca, parece. Isto é nunha iglesia, chamase Santa María, San Bataría de Bamba, Bamba W. É o único pobo de España que ten un W no seu nome. Bamba foi o último rei godo. Pois aquí, neste monasterio, o que iban facendo é ir poñendo, colocando de forma ordenada os diferentes osos. E nada máis na entrada, pon isto. Como te ves, me vi. Como bebés, te verás. Todo termina aquí, piénsalo. E lo que piensa es disfrutar da vosa vida, incorporar na vosa vida todas as tecnologías, disfrutar. Nosotros o que temos é, estamos disfrutando algo que nos ven heredado dos nosos pais, dos nosos compañeros, de toda unha sociedade que traballaba de luz a luz, sin sábados ou domingos de descanso, e ese é todos nosos antepasados, pais, avós, toda unha sociedade. Temos de estar moi agradecidos a todas elas e, polo tanto, nos temos que mirar para o futuro, e vos tamén, e se cara ao futuro tedes que conquistar todas estas gañanzas que fixeron outros que viñeron antes para deixar un mundo moito mellor. Moitas grazas, e se tedes algún comentario que queredes facer, eu encantado de compartir con todos vós. Gracias a todos. Non sei se algunha pregunta, Xaco.
Bueno, pois aquí estou, se queredes facer algún tipo de pregunta, bueno, invítovos a que fagades algún comentario, pregunta. Tedes aí un par de minutitos, se queredes, para facer, compartir, dúbidas. Avanzovos que este ano tamén vamos a facer estas dúas convocatorias. Desde o Colegio Médico da Coruña, solamente podemos atender os da provincia da Coruña. Pero é moi interesante compartir con outras persoas pois este tipo de problema. Entonces, a ver, chat. Sí, el tema ese es por un tema hidráulico. Eso como es un tema hidráulico. Pregúntanos por qué razón somos capaces de soportar esa presión. Pues somos capaces de soportar esa presión debido a que temos auga. E o que se fai é un tema hidráulico. Al apretar, la presión o que fai es traslada toda esa auga que hai por dentro e eso é capaz de amortiguar el peso sobre unha articulación. ¿De acordo? Entón, es un amortiguador. Se fose un amortiguador mecánico, xa levábamos moito tempo estropeado. Cando nos poñemos de pé, sin peoces, cando se hizo bípedo, pois unha das cousas que empezamos a sobrecargar fundamentalmente as cadeiras e os xeonllos, e a única maneira é que teñamos ese tipo de ferramentas nas articulacións para descargalas. E a máis importante, con diferencia, son todas importantes, que de feito, si calquera circunstancias tedes que estar na cama durante unha semana, cando vos levantades con unha debilidade extraordinaria. Por que? Porque muda o músculo muda, e entón o músculo del muslo disminuye de unha forma importante e nos vamos para os lados, porque non nos poñemos poñer de pé. La fortaleza es importante, de feito, sempre se recomenda fortalecer a musculatura. E el otro moi importante es beber abundante agua, que é o que estou facendo eu, como vedes aquí, porque a auga está en todo o noso organismo, e xusto no cartilaxe hialino é moi rico, e neste cartílago é un tema hidráulico. Al facer prensa, presión, se desplaza do interior ao exterior, e ese facilita que podamos soportar este tipo de cargas, que son elevadísimas, como podedes ver aí. A ver, as lesións nunha enfermedade inflamatoria, cando hai unha secuela, cando hai esa lesión ósea, como vedes aí, que é unha erosión, xa non é reversible, é totalmente irreversible. Por eso, unha das cousas moi importantes que temos os médicos é, previr as enfermedades, porque para evitar as lesións, e o segundo, se parece que van a aparecer, tratalas canto antes para evitar as secuelas. Ahora ben, unha vez que aparece unha lesión, é como nunha casa que se moven os cimentos. Empézase hasta que sientan, se sigue movendo e aparecen as grietas. Esas grietas despois non se poden resolver. Por lo tanto, o noso obxectivo é buscar biomarcadores, chamanse así, marcadores de padecer enfermedades. Por exemplo, hai algunha actriz, Angelina Jolie, que sabedes, por exemplo, hai algún tipo de enfermidade, que son enfermedades xenéticas que teñen un alto componente xenético para desenvolver enfermedades. Por exemplo, o cancro de mama. Angelina Jolie tiña este marcador xenético e tiña un 90% de posibilidades de ter o que se chama un cancro de mama. A súa nai había fallecido de cancro de mama, a súa avó había fallecido de cancro de mama, a súa tía había fallecido de cancro de mama, e ela, tendo este marcador xenético, o que decidiu foi facerse unha mastectomía. Amputou as mamas para poñerse outras artificiais. Isto é o que se chaman biomarcadores. Caramba, non queremos chegar a estas situacións de amputación, pero, sin embargo, o que queremos é antepoñernos a anticiparnos ao desenvolvemento dunha enfermidade. Por iso é tan importante facer ensaios clínicos, por exemplo, iso que vos comentei dos doantes de sangue a nivel en Holanda, porque se ven en estos biobancos
os análisis de xente que foi desenvolvendo unha enfermidade e tempo atrás xa había marcadores de enfermidade, vale? O exercicio, claro que pode mellorar. De feito, moitos... Primeiro, moi importante, evitar. O xenético é o único que non podemos evitar. Ahora, medios ambientais, evitar contaminación, todo o que poñamos facer da contaminación, facer unha dieta equilibrada, isto, e logo, exercicio físico. Exercicio físico é básico, como hemos comentado. Se nós temos unha gran potencia muscular, pois temos uns muslos moi fortalecidos, uns brazos, evitamos caídas e facilitamos que as articulacións teñan unha vida moito máis saludable. Por lo tanto, é básico o exercicio, pero non en exceso. E sempre é importante, cando comenzas a facer exercicio, facelo para toda a vida. O peor é facer exercicio e abandonar. De acordo? Por lo tanto, facede algo sempre de actividade física ao longo da vosa vida. Ao principio, pódese facer con peso, levantar pesas, calquera cousa desas, pero despois ao longo da vida, el paseo, andar en bicicleta, algún tipo de exercicio dese tipo é máis que suficiente, é sempre aire libre. Moi ben. Pois nada, pois moitísimas grazas por esta invitación. Hasta a próxima. Vale?